As feiras, que son o mercado da vida, marcaban o calendario como o mesmo sol marca os días ou a lúa as súas fases. Ninguén se podía sustraer ao influxo do sol, da lúa e da feira. Trocar, mercar ou vender eran a desculpa para ir á feira a ver, escoitar, falar e contar. A excusa para comer, beber e folgar. As feiras eran o espazo natural de socialización das persoas do mundo rural despois da familia e da parroquia. Por iso falabas da feira tal como che ía nela. As festas de verdade eran as feiras que nos xuntábamos a mocidade. Meu pai iba andando ou nunha besta. Cabalos, ovellas, todo. Sempre a feira a que se iba a abastecer para o ano era ao feirón de Villalba. Había a feira de Negreira e a de Brión, era as que íbamos máis. E nós íbamos para Fisterra a vender, e as de Fisterra viñan polas aldeas de Muxía. Iba ao Carballiño, iba a Ribadavia, iba a Padrón, e que sei onde iba. Había unha que chamaban a Bandeira. Había outra que chamaban o 26. Preguntáballe que día é hoxe? E non había un que me contestara é o día 1, é o día 2. Se era o día 1, dicía Monterroso. Se é o día 8, Arzúa. Se é o día 9, Palas. Se é o día 11, Curtis. Se é o día 20, Taboada. O 21, Chantada. O 22, outra vez Arzúa. Todo o comercio que hai en Melide, desde géneros, zapaterías, hasta queixos, a todo o que poideran vender, desplazábanse a todas as feiras de Galicia. Aquí en Santiago, que era mercado nacional, tramítanse a venta de 4.000, 5.000 terneros. Pero son terneros de 3 días, ou 4 ou 6. Pero o ternero de carne, o ternero para sacrificar, era Melide, a feira máis importante que había. Aquí comercializábanse 1000 reses de centos de kilos. Pero había que ir de pé, chamando a bestiña, o moliño, ou a vaquiña, ou o que fora. Meu pai iba andando ou nunha besta. E cantando polo camiño adiante, e non nos rendía nada o tempo. Podíamos andar ben, gracias a Dios. Caminhando, a descalças, e com aquelas calores, e com sardinhas, e com pescados, quen che había de comprar? Había que ir cunha vaca ou un becerro, había que ir falando por detrás para que andase, porque había que leválos a andar. Íbamos aí á feira de Santiago, con porquiños pequeniños, e andando, que onde nós somos en Santiago hai 12 kilómetros. E andando con aqueles animaliños, todo polo pueblo adiante. Íbamos para a casa, e unha queuta ali, ladrós, esperando para roubar os cartos. Non era o primeiro que estaba todos armados, todos con paus polo camiño adiante, cara a casa, porque logo batían con un ladrón e comían os cartos, que non é o primeiro, que eu sabía un. Na Costa de Mar de Ovellas que salían a veces os ladróns a sacarlle os cartos. Pero, bueno, polo regular a xente xa iba en grupos. Para vir a coller as mercancías para a aldea, pois aproveitaban os días de feira. Aquí salían cantidade de autocares todas as mañas cediño, para as feiras. Naquel tempo recordo que a determinadas feiras iban 2 ónibus solo con panadeiras. 2 ónibus exclusivamente por panadeiras. O sea, que o pan de Melide tiña nombre en todo o centro de Galicia. Non tan só iban personas, que tamén iban mezcladas animales, porque había coches que eran mixtos e que levaban personas e que noutra parte levaban o mellor becerros, e levaban porcos, e levaban outra cosa. E arriba unha carga de queixos onde iban toda a clase de mercancías para vender. Como os animales íbamos. E tiñamos que ir andando casi desde a Gualada, porque na entrada da Coruña había unhas casetas que chamaban o Fialato.
E ali había a Guardia Civil. E se levaba requisábancho. Era Dios que verdadeiramente tiña contadón, porque senón eso non tiña o gato de que non se viñeran abaixo os coches e non rompera todo. Íbamos ás feiras a pasear e máis pois levábase gando e iso a vender ali á feira. O de fonte do papá con os bois a vender ou a comprar ou con a ovella ou con a cabra. Cabalos, ovellas, todo. Na nosa casa había bestas e mulas. E había que leválas a vender. Aquí nunha parte eran as cabras, noutra eran as ovellas, todo así, e ao gando máis a parte, e os porcos noutro, eran esas. A feira toda cheia de becerros, vacas vellas. Compraban moitos becerros aquí en Galicia para levar na carne buena para Barcelona. Os castellanos para comprar as mulas, para levar para Castilla, para Arare, para preparar, e todo eso. Entón xuntábamos a feira, unha trangallada. Moita xente vivía diso. Traía os bois 15 días, un mes ou 2 meses, engordábos e preparábos e despois dabanlle aqueles jartiños que as cousas iban indo para arriba. As feiras terminabas a casa de noite. Non despachaban os becerros hasta que se comían, tomaban café, ala. Pois mira, era che feira que cada un levábache da súa casa, uns levaban patacas, outros levaban ovos, outros levaban unto, outros levaban verdura, coles, repolo, de todo, jaliñas, porque era onde se facía, que non había outra cousa de que vivir nas aldeas. Pois fabas se as tiñas, millo que o tiña, os ovos, os polos, o que houbera que vender, que pouco había que vender, pero era o que se levaba á feira. E logo depois para traer a mercancía para a semana. Ademais, había a feira da fariña, a feira do grau. Teño ido desde Oza, moitas veces con miña nai, que viñamos todos os días ca fruta. Nas feiras había xa cousas de plantar. Por exemplo, ora neste tempo, pimentos, tomates. Collíamos a fruta pola tarde e colocábana ben, e pola mañán tempraninha ás 6 da mañán ou así xa viñamos as dúas hacia Santiago, cargadiñas as dúas. A muller arreglaba a casa a base dos ovos que vendía, dos polos que vendía, dos grelos que vendía, etcétera, etcétera. Bueno, ás veces podía levar unha docena de huevos para traer un xerelo. Non se comían os huevos para traer os xereliños ou as sardiñas para poder comer. Antes, por dona miña tía, levaba un ferradiño de trigo para comprarmos algunha roupinha porque non había. Aproveitaban para comprar os traxes das mozas ou da familia toda, porque había que comprar para todos. Leváramos ferrada e medio de trigo, e que aquel ferrada e medio de trigo compráramos unhas saias por a doura a lobeta. Durante o día non había que comer cousa ninguna, se comías un cachinho de pan se che daba moi ben, porque xa non podías comer o que tiña lo que traer para casa, pois fixos. Que xa che iban a sexta, a ver o que traías. Levabas da casa ou un bocadillo, ou un cacho de tortilla ou calquera cousa para comer. Pero de comer de bar nin tomar unha gaseosa que non había con que. Algúns ao mellor, os tíos máis ricos decían cando viña manter un becerro así que ven xantare de bar, pero hasta non había moitos bares. Poucos bares había, porque senón os bares tamén morrían de fame, porque a xente cartos non tiña, xantar non iba. Había pulpo público, quero se decir, tiñan mesas así postas por ali pola feira adiante, e os pulpeiros estaban cada un onde tiña o seu lugariño feito, e íbase buscar o pulpo, íbase encargar, traían eles a donde se comía. E tabernas que facían algo de comer, así non estaban as feiras, e iso, o que podía comer, e o que non podía, tiña que agarrarse a esperar o que lle pasase. Os que tiñan moitos cartos non, pero os que tiñan poucos, cando viñan para a casa, o que viñan eran trompas perdidos, porque vivían aquí, vivían ali.
As festas de verdade eran as feiras que nos xuntábamos a mocedade, e íbamos á feira. Comprábamos frutas e para andar por ali divertíndose, comprábamos así cousas para comer, andábamos divertindo así pola feira adiante. Os casamentos. Aproveitaban o día da feira, vamos comer á feira e falamos. E igual que falaban do becerro e do outro, falaban de casar o fillo e a filla. Había cegos cantando historias e ás veces viñan algúns deses que hipnotizaban, deses sí que os teño visto, e lle facían preguntas e aqueles hipnotizados falaban. E outros iban por estar na feira, a pasalo ben, porque era o día que as casas todas tiñan, as casas de comidas tiñan máis variedade de comida, onde os que iban ás mozas, vían unha moza ou un mozo ou unha moza, etc. Era unha cousa completamente distinta. E cando papá viña á feira a máis mamá e compraban, ao mellor chegaban con un quiliño de naranxas, nós hasta rascábamos a munda e os plátanos e todo, lambíamolas. E chegábanos co pulpos, chegaba co pescado, así en bolsiñas, ou nunha caixa que antes naquela non había bolsas, e dicíalle a mamá, pero ti que traes? E ti que traes, home? Traio isto. Pois hoxe está a cena feita. Bueno, está a cena feita, pois mañán xa se fai para comer a mediodía. E ao mellor tamén me traían 2 rosquillas da bola, ou unha naranxa, ou así, unha cousa así, e xa estaban mirando para o camiño, a ver cando chegaban da feira, a ver o que me traían, eu che podían traer era eso, pero era feliz, porque estabas tan deseosa de todo, viña che aquelo, eras feliz con aquelo.